Rematado o torneo de preparación, que disputaría a súa derradeira xornada o 8 de outubro de 1961, no verán do ano seguinte, en 1962, Atlético Arteixo, Campanal de Loureda, Paiosaco e Sporting Uxes disputaban a primeira Liga Federada da zona, campeonato que gañarían os da feira. No verán do 63, os mesmos 4 equipos xogarían a segunda edición da chamada Liga de Arteixo, competición que volvería a gañar o Paiosaco. Un novo equipo, o Pastoriza, entraba a formar parte do torneo ligueiro do ano 1964, sendo precisamente o seu santuario os que levantarían o título de campeón. Estamos xa en 1965, o ano do debut no fútbol federado da Sociedade Deportiva Catuxa, que deixara de chamarse Relámpago porque había outro equipo co mesmo nome en Elviña. Unha vez co Paisaco aquí, que estábamos a unos, me parece, unha cousa así, empatados. E apretábanos e tal. Eu estaba atorrellado, quixen rematar, debes rematar, para onde tiña que rematar, rematei para a portería, marquei un golazo esquinado terrible. Quedei enjafado aí terrible. 3 novos equipos incorporábanse en 1966 ao Campeonato de Liga Zona de Arteixo, o Atlético Vilarrodís, o Clube do Mar de Caión e o Laracha. Pero a Caión, que tamén había moita rivalidade, aí sí que iban dos ónibus. O sea que aí era o momento para que se querían atracar nas casas, quedaban vacías. Eso sí que era verdade. E o que nos transportaba era a empresa O Rápido de Anzobre. Manuel Maceiras, Cedeira Maceiras. Era central. E me acordo no campo do Paiosaco, na Porta Santa, o Paiosaco tiña un equipazo. Pero tiña un equipazo. E nosotros íbamos tamén, tiñamos moi bon equipo, e enfrentámonos ao ganar ali era case imposible, case era imposible. E me acordo que o Paiosaco metiu 4 goles, e o Catuxa empatamos a 4. Eses 4 goles foron marcados por Lolo. Naqueles domingos de fútbol dos anos 60, cando o Catuxa xogaba como visitante nos campos da Bisbarra, campos pouco acondicionados naquela hora para a práctica do deporte, a afección tamén se desplazaba co equipo para animar aos seus futbolistas nuns partidos nos que, de cando en vez, saltaban chispas cos seareiros e xogadores do once rival, uns feitos que, ocasionalmente, tamén acontecían no propio terreo de xogo da entidade que presidía Luís Durrilón. Recordo unha vez, fomos xogar a Caión, 2 ónibus atacados de xente, íbamos de pé. Bueno, a xente que iba a ver o partido dos xogadores íbamos sentados. Iba o sogro de Campos cunha gaita que tampouco sabía tocar, e unhos 5 ou 6 cunhas follas de bacalao colgadas. Depois estiveron comendo no bacalao no campo da costa. Se iba a Paisaco, que se iba eu que sei, a sitios de lonxe, aí vamos as mulleres, e reñíamos unhas cas outras. As de aquí, nós, porque nós volvíamos polos nosos, non? E elas, as outras volvían polos outros. E nós discutíamos. En Paisaco, tuveramos unha agarrada, meu fillo. Mi má. Ali unha, porque a min hasta me dixo, anda que Raúl foi para a Catuxa porque eu non quixen. E dixen, que lle dixo Pilar, quería lo traer para Paisaco. Mira, que non sabía eu, quería lo traer para Paisaco. O partido máis que tiñamos era cando viña aquí o Sueus, o Paisaco, e o Laracha, incluso. Eu non queira, claro. Pero máis era cando viña o Paisaco, traía moita xente aquí, daquela, era moito partido. A tempada 1968-69, a da reunificación das dúas categorías, sería unha loita entre os 3 equipos do Concello da Laracha por facerse co título. Título que finalmente gañaría o Paiosaco. O Catuxa quedaría situado no posto 12º con 18 puntos, por diante do Larín, do Peñarol de Lañas e do Pechacancelas, o Atlético Arteixo, que tan só faría 8 puntos. Ela dicía, hai partido xa que ven, xa era como unha festa para ela o que houbera un partido, non? Entón non perdía nunca. Tuvo momentos de estar, en esa época non, pero despois posteriormente de estar moi mal, ela seguía indo aos partidos. Entón para ela o fútbol era como che diría eu, como se fora un alimento, lle faltaba algo, unha droga. A súa maior afición
era esa. De feito, nestes 2 últimos anos que non podía ir ao fútbol, non o pasaba ben os domingos.